O alcalde de Noia celebra a aprobación definitiva dos orzamentos municipais, unha vez rematado o prazo para presentar unha moción de censura e non haber candidatos. Os presupostos xa son unha realidade na vila. Os orzamentos do 2024 en Noia xa son unha realidade. Co paso dun mes dende a cuestión de confianza a que se someteu o alcalde e ao non haber candidatos para unha posible moción de censura, os presupostos pasaron a súa aprobación automática. Trátase da partida orzamentaria máis grande da historia de Noia, próxima a 14,5 millóns de euros. Uns presupostos que, segundo o rexedor, permitirán facer fronte a grandes inversións previstas na localidade. Uns orzamentos que son os máis elevados da historia de Noia, que supón en torno a 14,5 millóns de euros, que supón un incremento importante con respecto aos orzamentos que estaban vixentes na actualidade. Eso vai a permitir facer fronte a determinados investimentos importantes para a localidade, vai a permitir facer frente tamén aos pagos a provedores sin que supoña unha demora como algúns intentaron facer bloqueando a aprobación dos mesmos, e vai a permitir seguir asumindo investimentos en entidades sociales, en distintas actividades, programas de axudas a distintos colectivos e todo o que é o funcionamento normalizado do Concello. Sinala Freire aos partidos da oposición e a Luís Alamancos como quenes non quixeron que estes orzamentos saíran adiante, bloqueando así o financiamento de Noia. Evidentemente, cando se traballa co obxectivo de mellorar a calidade de vida dos veciños, de mellorar as infraestructuras para eses veciños e aqueles que teñen como único cometido interferir a labor do goberno, o que se demostre que pasado ese tempo estes orzamentos entran en vigor, que vamos a levar a cabo unha serie de investimentos nese tramo que queda dende aquí ata final de exercicio e tamén na vindeira anualidade, e tamén, por suposto, afrontar eses compromisos de pagamento cos provedores habituales do Concello. Hai que ter en conta que os sectores que se vían perxudicados con esta actuación daqueles que votaron en contra do orzamento, son sectores de todo tipo. Así, o alcalde critica a quenes se opuxeron aos orzamentos por prexudicar a empresas locais. Afirma que esta situación non afectou en ningún momento a grandes multinacionais, senón a empresas e servizos de proximidade. Alguén entendía que o bloqueo dos orzamentos que lle afectaba, non sei, a algunha multinacional de algún sitio raro por aí, non, o que lle afecta é a provedores do día a día de todo tipo. Entendemos que a partir de agora podemos normalizar esa situación e esperamos que se dé resposta a esas demandas que están contempladas nos mesmos orzamentos, e tamén que podamos dar resposta a determinadas cuestións de funcionamento do propio persoal do Concello e das retribucións dese persoal do Concello que se verían perxudicadas ante esta situación de bloqueo que algúns intentaron levar a cabo.